Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. A noite dos zombies. Pagou a pena perder 2 días de traballo para coller un bo sitio na cola. Osmar, tiñamos os asentos reservados, malgastaches 2 días. Ai! Se esta película non é mellor que a Spider-Man 2, que me volvan os cartos. Stevie, non esquezas que che paguei eu a entrada. Para min o tempo é ouro, rañicas. Segundo os meus cálculos, a noite dos pansácimos provoca 278 sustos, 32 saltos e 3 cambios de calzóns. Estou preparado para pasar moito medo. Fareliños! Cun novo sabor máis estimulante. 10 bolocos, un paquete ou 2 por 35. Un de tamaño xigante, de que sabor son? Miolos de mono rabioso. ¡Ah! Con bebidas de goma. Ai, quero un. Se non entramos axiña no cine, aínda vou empezar a botar mofo. Quero fareliños, non podo pasar sen eles. Xa, pero tería que pagalos eu, non, Stevie? Gastaches todos os cartos en moldes para gofres. Un bo investimento. Vaya, que pasou? Segundo os meus cálculos, quedamos dormidos. Ai, que hora é? Esperta, Stevie, apura. O acomodador comerá nos vivos se nos pilla. Ai, na miña vida unira algo tan noxento. Compra un cepillo de dentes. Que raro, volves no Mundial de Fútbol. Ese acomodador comeu unha mofeta. Cala, Stevie, segundo os meus cálculos é a poca... Botar unha soneca sempre me deu fame. Quen quere tomar un xeado? Agora falaches. Daquela invitas ti ao xeado. Nese caso, como che vou dicir que non? Pero, compañeiros, é a poca... Ai, agardade por mí. Este sitio parece un verdadeiro cortello. Estou como na casa, pero onde se meteu a xente? Igual están de reformas. Pero non entendedes, é a poca... Apocalipse Ai, Vila Almorzo está sufrindo o ataque de hordas rabiosas de zombies. É o que vos quería dicir, que é a poca... Cala, están dicindo algo importante na tele. Xuntáronse eses factores cunha mestura de radiación de Plutón e as ondulacións dos tetos de vacas mutantes. Foi esa a causa do levantamento zombi. Do levantamento zombi? Non, o que? Referíamo a tunido que teño na cabeza. Pensei que dixeras tunido. Ajá. O que provocou o levantamento zombi foron sen dúbida os fareliños con sabor a miolos de mono rabioso. Se por desgraza nos morde un deles, converterémonos en zombis ao instante. Polas barbas do gran panadeiro, son zombis! Bob, se és máis parvo non naces, porque non nos avisaches como é debido do perigo. Intentei dicírvolo 3 veces. Deixa de poñer excusas, Bob. Que facemos agora? Comer como se non houbese mañá, camareiro. A ver que pido, a ver que pido... Ah! Tráeme un xeado da avea triplo con froitas e anacos de chocolate. Ah! Xa comeredes, agora correde! Sai do medio, Madalena! O mundo volveuse tolo. Os policías cruzan a rúa por calquera sitio. Os habitantes do centro pasean polas aforas. Os cans e os gatos crían cachorros de hámster. E o máis extraño de todo, un molete de millo medio tolo traboume cando lle puxen unha multa, ostra. Son Osmar, señor Max. Un momento, dixo que lle trabara. Sei que está xordo. Dixen que...
Temos que chegar ao último lugar seguro, a única esperanza viva neste mundo caótico. O salón de xogos é a nosa esperanza. Oiches, neste mundo de tolos hai dúas clases de pans, os que seguen a corrente e os que senten a necesidade de rebelarse e peitean as tellas coa lingua. Stevie, nós non estamos xogando. Eu tampouco. Hai que buscar o profesor Pampernickel canto antes. Seguro que sabe como podemos acabar cos zombis. Bob, non traballaches un tempo no Instituto de Investigación de Vilalmorzo? Traballei, sí, pero de conserxe nocturno. Só teño que derrubar 10 anguibroas máis. Bob, espreme eses miolos antes de que nos paten. Xa o intento, pero non dou lembrado o contrasinal do instituto. Será contrasinal, proba con iso. Oh, sí! Cal era o contrasinal? Era Bob. Que listo. Que faz así vestido, Stevie? Haiche un xerif novo na vila. Como vai iso, Bob? Xa temos acceso ás cámaras e monitores do instituto. Estupendo! É como o programa ese da vida das Carpanxians, pero con científicos. Mirade, encontrei o laboratorio secreto do profesor. Que é o que pasa? Quen me está espiando? Hola, profesor, necesitamos que nos axude. Fásteme familiar. Sei que te coñezo de algo. Non és aquel aluado que traballaba limpando o laboratorio? Profesor, queremos saber se hai algunha cura para a epidemia de zombies. Pódenos axudar? O xene zombie afecta únicamente ao cerebro, xa que logo, para crear unha cura, o primeiro de todo é non ter cerebro. Pero quen coñecemos que non teña cerebro? Hola! Estou desesperada, necesito unha funda nova para o meu Rice Phone e aquí non hai ninguén. Vaya, que cabeza! Pensaba que os teléfonos estaban na sección E. Si, na E. En cal están, na A ou na E? Paréceme que acabamos de salvar o mundo. Traédeme esa descerebrada aquí, inmediatamente. A descerebrada marchou, Josie! Josie! Esta tenda é enorme, segundo os meus cálculos estamos perdidos. Non, imaginade que é Pan Friday e que hai dúas grandes ofertas, separaremos. Ei, mirade, con esta pistola tan chula podo acabar con algúns zombies. Que, Stevie? Como funciona a túa? Non che teño nin idea, pero trae un boneco dos bimbogadores de regalo. Hola, señor. Pódeme dicir onde... Ei, que confianza son eses? Deixa en paz, Monicreque Valorento. De hoxe en diante vou comprar só en granmazón.gal. Bos días, estáse cocendo algo por aquí? Ai, a xente, este cara lavada acaba de trabarme. Traboute. Ai, non. Notas algo raro, algún cambio? Mira para aí, fuches á perruquería. Que guapa! Non, Josie, pregunto se sentes algo distinto dentro de ti. Sí, síntome de maravilla. Vaya, o teu cerebro segue intacto. Segundo os meus cálculos, é tan parva como a sempre. A túa parvidade salvaranos a todos, vamos. Por aí. Déixame conducir, acabo de aprender. A conducir. Aprendín nun videoxogo de carreiras. Os boliños primeiro, cariño. A venganza sérvese fría e con moita nata. Instituto de Investigación, imos a lo... Ei, amigos, non me gustan nada estes paseiños con vos. Quero ir á perruquería. Non, Josie, é o paciente xe dos zombies con anticorpos únicos. Ai, sí, pois o teu corpo semella un fol enchoupado. Acouga, Josie. Bob non sabe tratar as mozas guapas. Stevie, canto falta? Pois iso depende dun par de detalles. Que queres dicir? O instituto está aí diante. A que? Que non temos freos, non podo parar a furgoneta. Profesor, perdoe que chocásemos co edificio. Non pasou nada. O importante agora é isto. Un pequeno cabelo da vosa amiga Loura.
Vostede vai me pagar o meu próximo corte de pelo. Xa está. Velaquí tedes o antídoto. Foi moi doado, pero como pensades administrárllelo a todos os zombis que o precisan? Saudade o meu compañeiro. Toma, rebanda fariñenta. Xa che dixen que non era unha zombi, bufón esmiolado. Ai, É xusto o que diría calquera zombi. Grazas á milagrosa vacina do profesor Pampernickel volveu a normalidade a Vila Almorzo. Osmar, salvamos a situación. Convertémonos en auténticos heróis. Non che sei, eu sigo pensando que esquecemos algo. Ah, será a pizza que acabo de pedir. Abre ti, mentres eu vou buscar a carteira. Claro, falou o rei dos moldes de gofres. Multa! Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.